Guía de Santiago de Compostela para Compostelans. Realmente titúlase Santiago para Picheleiros. É o volumen 2, porque xa houve un anterior, o autor é Mariano Casas, e a verdade é unha guía que sorprende. Eu no momento en que a vi, mirei e xa, vale, son ilustracións de Santiago, pero se te paras a miralo, a verdade é que sácalle punta a todo, por decirlo de algún xeito. Ten moi pouco texto, porque de feito hai moitas ilustracións que non din nada, simplemente vas ao mapa, tes un número, vas ao mapa e localizas o que é, pero non di nada del. Pero sin embargo, outros, sí que os coñeces. Claro, ¿eh? Pero quero dicir que hai outros que sí que sí que di cousas curiosas ou cousas que en moitos casos, por exemplo, a mellor, pois non sabemos, non? Eu sei que leíamos antes, antes de entrar, estábamos falando así da introdución e vaille sacando punta a todo. Mira, para que te fagas unha idea. O Estado Picheleiro é un territorio situado nas terras medias de Galicia. Está composto por 7 cidades. A Cidade Nova, a Cidade Vella, a Xunta de Galicia, o Polígono do Tambre, o Campus Universitario e 2 vilas abandonadas, a Cidade da Cultura e Área Central. O sea, vaille sacando punta a todo, porque fala do Milladoiro, que, por exemplo, dispón de 2 aeroportos, un que está abandonado e outro que tamén, porque o Picheleiro é máis de viaxar por Porto, que ha sido unha... O sea, vaille sacando, sí, vaille sacando... A, non sei se dicir exactamente a nosa idiosincrasia, pero sí a nosa realidade, moitas cousas. Digamos que como unha crítica, unha crítica de do que hai, pode poñelo en valor, pero ademais critica porque está así ou porque sí, ou porque así. Pero unha crítica que tampouco pode molestar, porque eu, según eu non, vexo, non, hai críticas está constructivas. Escrita en tono humorístico, quero dicir, sí, non para meter con retranca. Pero ao mesmo tempo, pois mira, hai coisas, eu por exemplo, non sabía, mira, na Rúa da Moeda Vella, xusto onde se fixo este dibuxo, unha das que saen, unha placa lembra a 2 mulleres, Sancha Pérez e María Leve, que conviviron nesa rúa como parella na Idade Media, nada menos que no século XIII. Quizáis non sexamos tan modernos como pensamos, ou quizás só houbo, hai e haberá xente que sempre moderna no seu tempo, porque sempre hai xente que non é ao mesmo tempo. Claro. Quero dicir, tamén nos descubre cousiñas, sabes, ai, interesantes, pues porque eu eso non o sabía. Además, e agora xa pica a curiosidade de ir a Rúa da Moeda Vella e mirar ali a placa. E vouche dicir unha cousa. A Rúa da Moeda Vella é un dos sitios que máis me gusta de Santiago. Onde remata. Para min é un dos sitios máis bonitos de Santiago. Pois ese Santiago para Picheleiros. Sí, pois Santiago para Picheleiros con determinados lugares porque por descubrir. Porque o que comentábamos, de, por exemplo, que dito do aeroporto e esas cousas, son cousas que sabemos os daqui, non sí, os turistas. Sí, por os turistas chegan por Santiago para Picheleiros. Claro, os turistas chegan ao aeroporto que non saben é que o lado hai outro que non sabemos aínda moi ben o que vamos a facer con el. Eu sou partidaria de que sempre bon novas construccións, que sempre bon ter de máis vale que sobre que falte, pero tampouco vamos a derrochar. Pero bueno, creo que é unha guía moi bonita, unha guía moi entrañable, con lugares coñecidos, e por outros por descubrir. Si os coñecemos, pero si descubrir a súa historia e ese punto que os diferencia e os fai, digamos, singulares, e moi, digamos, singulares e tamén importantes. Para os picheleiros. Así que xa saben, non se perdan esta guía de Santiago para picheleiros. Santiago, de outra, visto polos ollos dun santiagués, dun compostelán, pero con retranca. Non, María? Con retranca, ten, sí.